Máis convidados neste programa especial, cada vez que interveño, despois de escoitar algo de música, de facer máis amena a mañá do sábado, unha grabación que estamos realizando na xornada do venres, moitísima xente arestora, son a 1:34 do venres, están vostedes escoitando, como digo, este programa especial, pois antes da sesión vermú con Martín Portos durante a mañá do sábado, no Concello de Padrón, ataviado para estas datas que estamos a vivir, as datas do Nadal. Que teñen pois moita simboloxía, moita tradición, moita solidaridade, que tamén teñen pois moita unión familiar, non? E temos como convidado aquí neste programa especial a don Roberto Martínez Díaz, o párroco do Concello de Padrón. Roberto, moi bons días. Bons días a todos. Benvido a este programa especial. Moitas grazas. Estamos metidos nestas datas do Nadal que teñen moito que ver pois coa religión, que teñen moito que ver con ese capítulo, non? Bueno, vivimos nunha sociedade plural, certamente temos que recoñecer, e non todas as persoas participan da fe da Igrexa, pero o feito é que o que estamos a conmemorar, o que vamos a conmemorar, é un feito histórico que marcou o devenir da nosa civilización e que ten que ver con Xesucristo e, conseguintemente, coa Igrexa. Cada quen vive estas festas como quere, pero que dúbida cabe que nestes días hai cousas que todos compartimos independentemente de nosa fe. Por exemplo, o sentirnos familia, o xuntarnos para xantar, para cear, estreitar esos lazos de fraternidade tamén con outras persoas, máis alá do noso círculo familiar. Hai tamén un punto moi destacable, o Nadal é o tempo da paz, para os cristiáns porque naceu Xesucristo, que é o Rei da Paz, pero tamén para todos os homes e mulleres de boa vontade. Neste Nadal pois temos moi presente pois a paz que necesita o noso mundo, en concreto pois a paz na terra de Xesús, na Terra Santa. Decía, como di ben, paz, solidaridade, que parece que nestes días como que se nos ablanda o corazón a todos, noutras épocas do ano parece que andamos dunha maneira máis individualizada. Isto é así. Pois sí, o Nadal é un tempo máxico e a máxia do Nadal tamén expresase nesa solidaridade. Eu penso que todos teñen bo corazón e queren que ninguén deixe de celebrar estas festas como quizáis as celebren eles. Por iso a xente é máis dadivosa no sentido de que con máis solidaridade achégase a institucións que saben que son solventes á hora de canalizar esa solidaridade, que ben pode ser a través de alimentos, ben pode ser a través dunha aportación económica. Nos aquí en Padrón temos Cáritas. Sí. Cáritas é unha institución moi solvente, que podo dicir eu, e a través de Cáritas pois canalizamos non só no Nadal, senón ao longo de todo o ano, pois moitas axudas para as persoas máis vulnerables que as temos entre nós. É verdad que sempre miramos tamén máis alá, pero tamén entre nós temos persoas vulnerables, persoas que o pasan mal e persoas que necesitan a nosa axuda. Recentemente, estes días, pasado martes, o Concello recibía 65 persoas migrantes que foron acollidas aquí, e que tamén é un xeito de solidaridade como pobo, non? É un xeito moi importante. Eu quixera dicir tamén no nome da Igrexa, a cal represento, que non nos deixemos levar por sentimentos de xenofobia e que acollamos o inmigrante como tamén nós fomos acollidos no seu momento cando emigramos. Os inmigrantes son persoas e teñen unha dignidade infinita e que ten que ser respetada e témolos que acoller. Isto non cabe dúbida, polo menos por parte da Igrexa dos que nos chamamos cristiáns, a acoller o que ven de fora, o que é distinto, prestarlle a nosa axuda, hospedalo no sentido que ten esta palabra, que máis que darlle un sitio onde dormir. Agora falamos das actividades que supoño a parroquia pon en marcha, pero agora que non nos escoita ninguén, que lle parece a decoración este ano do municipio? Pois a decoración é moi bonita. Non sei se podremos competir con Vigo, non podremos competir con Vigo, pero certamente pois é moi bonita, sí. Bueno, gustalle. Gústame moito. Sí, me gusta. E que actividades concretas teñen? Sí, na parroquia, a parte da colocación do nacemento na igrexa, un nacemento que, por outra banda, é moi antigo, ten pezas de casi 100 anos, ou incluso de máis de 100 anos, pezas de Olot,
pois as actividades propias da parroquia, o día do Nadal, sobre todo cos nenos, na misa parroquial, unha representación do Belén vivinte, cos nenos, despois pois os agasallos que facemos nos aos nenos, a toda a xente que participa na misa, facer, digamos, unha misa especial porque é un día especial, claro. O Nadal do Noso Señor, eso tense que traducir en festa que vai a máis aló do estritamente religioso, tamén pois cos agasallos que a parroquia regala pois a xente que se suma ás nosas celebracións. É un pouco de moto o Concello de Padrón. Vai a misa, participa de todas estas actividades, podría participar máis. Bueno, eu empecé dicindo que vivimos na sociedade plural. É evidente, a ninguén se lle escapa que vivimos nun momento de profunda secularización donde pois a xente cada vez está máis alonxada da igrexa, máis alonxada pois, do feito religioso. En todo caso, non me podo queixar da xente de Padrón. Hai moita xente que participa, hai moita xente que se manifesta como cristiana, e todos, dende logo, penso, desde a miña parte, vivimos nun clima de respeto. De momento, en Padrón, o respeto hacia o feito religioso, hacia o que supón a presencia da igrexa no noso pobo, pois mantense moi ben. Como pasa o Nadal vostede? Pois o Nadal paso coa miña familia que está comigo aquí en Padrón, con os pais. Sí, tradicións, pois as gastronomía, algo que non pode faltar, como pois home, non pode faltar os doces, non pode faltar o turrón, non pode faltar o champán, pero sin excesos, porque xa non estamos en idade para cometer excesos. Marisco, polo, bacallao, todas estas cousas que soe haber na... Pois algo de marisquiño, ¿sí? Tamén un peixe bo, sí. Eu non son de bacallao. Non son de bacallao. Bueno, e de cara ao 2025, claro, no contexto local, pero cando un ten amplitude como a religión, non global e demais, estamos nun mundo que en fin, complicado, tamén diverso. Que desexos ten para o 2025, tanto a nivel local como xa a nivel máis para arriba? Pois eu desexo, en primeiro lugar, a paz e a reconciliación entre as persoas, a nivel mundial, evidentemente, e tamén entre nós. É moi fácil vivir reconciliados. Ás veces nos dividimos porque non aceptamos as diferencias lexítimas que existen entre nós, porque non acollemos a diversidade, e penso que todos neste senso teríamos que facer un esforzo grande. Pero en todo caso, a paz, que neste momento está moi amenazada no mundo, ten que ser un tema que nos preocupe, e todos podemos facer algo por conquerir un mundo que sexa máis xusto e donde haxa máis paz. A paz amenazada no Oriente Medio, dun xeito especial na Terra Santa, en Palestina, a paz amenazada en Ucrania. Como di o Papa Francisco, ás veces un pode pensar que é exagerado, eu penso que non. Estamos vivindo unha terceira guerra mundial por fascículos. Entonces a paz eu penso que ten que ser o principal obxectivo que os políticos, que os que gobernan as naciones, por encima das diferencias, pois sexan capaces de conseguir. Terceira Guerra Mundial por fascículos. A verdade é que algún ten esa mesma impresión a día de hoxe. Lembra un agasallo, cando vostede era cativo, que os Reis Magos, as súas majestades de Oriente, o sorprendera, ben porque o pediu e se cumpriu, ou ben porque lle fixo especial ilusión? Pois un agasallo que a min me fixo especial ilusión cando tería 5 anos. Era cativiño. Sí, pero recordo, sí, foi o agasallo que quizás me fixo máis ilusión na miña vida. É unha pena que o perdín. E moitas veces penso que o gallá non o perdera. Pois foi un oso de peluche, pequeniño, pero ese oso de peluche acompañoume nos primeiros anos da miña infancia, dos 5 aos 10 anos, sempre estaba comigo, sempre estaba ali, e hasta falábamos, el máis eu. Sí, tiña confidencias falaba con el comigo non falaba. Tiña nome, o bautizou? Non bautizei. Ah, bueno. E o perdeu? Sí, que rabia? Perdimos, sí, nestos cambios de casa que non fai, porque fixen moitos na miña vida, e vivín en moitos sitios, pois alá quedou o so peluche non sei onde, pero gustaríame moito telo. Pois o gallá aparecera. Canto tempo leva de párroco aquí? Aquí levo 19 anos. 19 anos. E como chega aquí a Padrón?
Bueno, pois chego porque me mandou o arcebispo daquel entonces, Monseñor Xulián Barrio. Eu viña de estar en Santiago, era director de unha residencia universitaria, San Martín Pinario, era profesor, sigo sendo profesor no seminario de San Martín Pinario. Antes estive ampliando estudios en Roma, 5 anos, e antes pois estive de párroco nunhas aldeas do concello de Abegondo, tamén estive na cidade da Coruña e empecé sendo cura en Cambados. En Cambados arrancou Cambados, sí. Fai 30 anos. Pois perípolo importante, Sí, por eso recorrín moitos sitios. Eso doulle gracias a Deus porque me permitiu unha visión bastante grande, bueno, pois do que é a realidade social galega e tamén de fora de Galicia polos anos que estive vivindo en Roma. E bueno, estou moi agradecido. Eu sempre lle digo aos meus alumnos, cando falamos destas cousas, que a experiencia permíteme dicir unha cousa, e a digo sempre. E outro día ande dicía o meu compañero, cando morra, se me poñedes unha esquela debaixo do meu nome, poñede que me quiten o bailado. Así xa ten aí a frase escollida, Que non? me quiten o bailado, porque certamente bailei moito no sentido de que a vida dome moitas oportunidades de coñecer moita xente e moitas realidades. Pois que bonito. Párroco do Concello de Padrón, Roberto Martínez, moitísimas grazas de verdad por atendernos. A vos. Bueno, collestesme así un pouco de improviso. Pero mellor, que así non estaba todo preparado. Graciñas por sentarse con nós e por ter esta conversa. Boas festas e bo ano tamén. Moitas grazas a vos. Graciñas. Bueno.